A gañadora do primeiro premio na primeira categoría de poesía é Uxía Fernández de segundo A. A gañadora do segundo premio na primeira categoría de poesía é Noemía Calvo de segundo A. A gañadora do primeiro premio na primeira categoría de prosa é Sara Peleteiro de segundo A. O gañador do segundo premio na primeira categoría de prosa é Darío Carreiro de primeiro B. Entregamos unha mención especial a Xoel Guiomar de primeiro A polo seu traballo en poesía. A gañadora do primeiro premio na segunda categoría de poesía é Iria Rubia de terceiro B. A gañadora do segundo premio na segunda categoría de poesía é Uxía Cerqueira de cuarto A. A gañadora do primeiro premio na terceira categoría de poesía é María Fernández de quinto A. A gañadora do segundo premio na terceira categoría de poesía é Clara Vicente de quinto A. A gañadora na terceira categoría en prosa é María Fernández de quinto A.